son Aníbal Prieto Martínez, con 81 anos. Nací en Piornedo, agora estou aquí en Castrelo. Traballei 22 anos de zapateiro. Despois, porque deixei o oficio de zapateiro porque eu fui operado de corazón. Eu comprei ganado, traballei con vacas, e tiñamos 4 fillos, e marchou a muller para a Alemania, e eu quedei con os nenos e con meus pais. Pois eu levanto-me a mañá, dúchome, vístome, teño que darlle unha pastilla á muller, despois levanto-a, eu preparo-lle o desayuno e as medicinas que teño que darlle, eu salgo a pasear un rato, despois veño e poñome a facerlle a comida a filla e ao xenro e a dos fillos que teño e a nosa. Nós somos hoxe 19 de familia. Cando veñen estalle a mesa posta. O noso pueblo é moi unido, foi sempre, porque temos uns veciños que é maravilla. Bueno, eu prefiro estar no rural, eu sou moi familiar, o meu gusto é ter a miña familia onde vin.